A campaña electoral abarca moito máis que os grandes debates electorais. Dende cada localidade, os políticos traballan para chegar o seu programa a toda a poboación. Con este obxectivo, os alcaldes e alcaldesas socialistas do Salnés, o secretario xeral do PSDG en Pontevedra, o candidato número 4 ao Congreso, xunto con máis membros do partido, xúntanse no Grove para pedir o voto a Pedro Sánchez. Os rexedores destacaron os apoios que reciben por parte do Goberno Central e da Deputación e a falta de axudas por parte da Xunta de Galicia. A política é a ferramenta para cambiar, mellorar a vida dos nosos ciudadanos. Cando o Partido Popular goberna, temos peor sanidade, temos peores infraestructuras, temos peores condiciones de traballo para os nosos mariñeiros en unha vila mariñeira como Grove, para as nosas mariscadoras, para os nosos bateiros e, polo tanto, a calidade perde. O secretario xeral do PSDG en Pontevedra tamén criticou a xestión da Xunta de Galicia. David Regades prometeu diferentes programas para a comarca do Salnés. O primeiro deles, un programa activo para o turismo. En estos momentos hay un programa específico y concreto para la zona de Arosa, para el Grove, para la zona del Salnés, que es el turismo TIC, el turismo inteligente. Pues es un proyecto financiado por el Gobierno de España porque sí se cree en el turismo y se cree que una de las fortalezas que tiene la zona de Arosa-Salnés pues es su turismo. Outra das súas propostas é un programa industrial específico. Vamos a hacer un programa específico industrial, hablando de nuestro mar y hablando del respeto a la naturaleza y a nuestros océanos, porque no podemos seguir castigándolos, pero desde la responsabilidad también de seguir generando empleo de calidad. A alcaldesa de Meis defendeu o voto ao seu partido para seguir loitando contra a violencia machista. Para as mulleres desta comarca, para as mulleres de Pontevedra, é moi importante o voto e é moi importante apoiar a Pedro Sánchez, que é o partido que representa o partido que as veu apoiando a elas durante este tempo. No acto, Regades puxo de exemplo aos alcaldes e alcaldesas socialistas do Salnés do que asegura é a maneira de gobernar do seu partido. Boa xestión e proximidade.